E cada vez somos máis de pedir un pouco de todo. O tapeo, o petisqueo está de moda e gañar partidas comidas de sempre. Agora optamos máis por compartir pequenos pratos, mesmo por diante dun menú tradicional. Os tempos mudan e con eles mudan tamén as nosas costumes. Cada vez é máis habitual renunciar a facer as 3 comidas tradicionais do día e optar polo picoteo. É o que se coñece como snackfication. Vamos picando pouquiño, pero moitas veces. Ese termo úsase nos Estados Unidos. Aquí sempre fomos máis de facelo cas tapas dos bares. Non se che fai tan pesado, é unha alternativa que está moi ben. Económicamente tamén eso axuda. Tamén che permite ir cambiando de locales, ir vendo varias cousas. E tomas, mandas unha caña, unha tapiña e é o polo seguinte. Un fin de semana normal prefiro unhas cañas, unhas tapas que sentarme a cenar por aí, vaya. O bo das tapas é tamén que podemos comer pratos diferentes nunha mesma visita. No noso local a tortilla é primordial, as patacas bravas, ensalada de pasta, bueno, un pouco típico, todo moi cocina moi tradicional gallega. Hai moita xente que toma 3 ou 4 consumicións e xa vai ceado. Os hosteleiros adáptanse a estas novas tendencias e ofrecen as tapas. Iso si, os profesionais teñen que andar con ollo para controlar os custos. A mí, por exemplo, gústame moito poder dar pinchos, dar tapas e demais, pero claro, iso é algo que hai que ter moito control, porque notase, se ti queres ter un precio cómodo para todo o mundo, tens que controlar moito iso. Entonces hai que ter sempre unha balanza moi controlada niso. O certo é que moitos establecementos teñen que ofrecer tapas case de xeito obrigatorio. E se non a pongo non vou. Non, pincho, tapa e consumición. E así sempre foi. Xa o ven, as tapas levan moitos anos entre nós e non semella que vayan marchar.